Ola, hoxe vamos vos a falar destes tambores sobre os que sempre nos preguntades. Son os dunduns, ou a xente que lles chama dunumbá, e son a base rítmica dos ritmos mandingas. Están feitos de madeira, dun tronco vaciado, teñen dúas peles, dous parches, e ao ser tres tamaños teñen tres tons diferentes, e tres nomes: quenquení, sambán, dundún. Cada un ten a súa función dentro do ritmo. O quenquení é o metrónomo, é constante, non suele variar, e é o que nos marca o tempo. O sambán é o que ten a alma do ritmo, e o seu significado. Ten un patrón base, suele variar, improvisar e a veces conversar co dún. O dundún é o corazón, é o que bombea, é o que lle dá forza ao ritmo. Tamén ten variacións e conversa co sambán. A combinación dos patróns destes tres tambores é o que nos define o ritmo que estamos a tocar. Como se tocan os dunduns? Pois os dunduns tócanse con un carabullo e con un ferro. Teñen unha campana, onde levamos a base rítmica, e teñen un parche, onde golpeamos co pau de dous xeitos diferentes. Temos un golpe aberto e un golpe pechado. Tamén podemos tocar no aro. E da campana tocamos co ferriño e é onde levamos a base rítmica. Vamos a ver un exemplo de un patrón de sambán, neste caso solilén, e vamos a ver alguna variación. Que taca ta. Pois agora que xa conocedes aos duns, vamos a tocarvos un ya cos meus compis de percusión para que vexades os patróns diferentes e como se combinan entre sí.